Sí. Vale, ahora aguantar un segundillo, por favor. Que se los des a todos. ¿Vas a poder mirar aquí un segundo, por favor? Listo. A ver, un momento. Me dan solo por aquí. Y agora, por favor. Que non nos mate. vas para aquí. Sí, entonces dous planos distintos. Aí está. Un segundinho, por favor. Ahora mira de Mamín aproveitando este impasse. Sí, son 5 millones de euros. A ver, pobre. Sí, parece o cheque. Sí, no, parece como... Acabo de ganar. Xa molaba, Entras pola porta e Para comprar... Aquí con unha copia do libro, creo. Vale, pues muchas gracias. listo. Un único premio literario de 50 euros para el libro. Gracias, ahora sí. Listo. Muchas gracias. ¿Quieres quitarle eso? ¿Quieres quitarle pegarlo ahí? Pero vamos a probar, sentados. Pero creo que si lo ponemos así, va a escapar. Nada más que venimos los medios. Venimos los medios estatales. Creo que bajamos la ganamos. Yo creo que é mellor, porque se non vai tapar a cara. Este non. ¿Cómo digo? No gastes cama. Lo vais moviendo el micro, ¿vale? Cuando... No es teledirigible, ¿eh? Esa la he guardado. Que no me traje la grabadora nueva, que sí que haces así. Sí, me compré una que es una maravilla. Sí. Ah, el micro no le pasa nada. Aguanta a los periodistas, así que... Bueno, peor as veces non son... Non falo por nós, pero normalmente son os que están... os que falan polo micro, ese que hai peligro. Ben, pois, grazas a todos e a todas por virdes, a representación das entidades que conforman a Xestora de Queremos Galego e a María Vázquez por vir aquí tamén a axudarnos a que o galego estea vivo e Galiza viva. Bueno, xa lle dou a palabra a ela que vai dar lectura a un manifesto que comezaremos a difundir a partir de hoxe, o 17 de maio, e logo a continuación pois faremos uns comentarios sobre a propia situación da lingua neste momento. Moi ben. Pois ahora vou. Poño as gafas que xa non me nada. En setembro de 2024 faránse 20 anos da aprobación por unanimidade parlamentaria do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, elaborado coa participación de máis de 1000 persoas de todos os ámbitos, con 400 accións e medidas concretas en cada un deles. Non só non se desenvolveu, senón que se produciron importantes retrocesos. Para unha Galicia viva, activa e consciente das súas capacidades, precisamos dun goberno realmente comprometido coa súa obriga de promover o uso, presenza e disposición do idioma cun galego vivo. Vivo nun ensino en galego que garanta a competencia no noso idioma, permitindo a incorporación de novos falantes e o coñecemento da nosa realidade fronte ao actual modelo desgaleguizador. Vivo nun audiovisual que, como reclama a iniciativa Xabarín, garanta a oferta en versión orixinal ou lexendada e cumprimento dos mínimos que establecen a lei para menores de 12 anos. Vivo na administración, nos servicios públicos, na sanidade, na xustiza, nas relacións e información comercial, onde a atención inicial en galego, oferta positiva que indicaba o plan xeral de normalización da lingua galega, debe ser garantida incluindo a disposición da lingua nas xestións telefónicas, telemáticas ou presenciais. Vivo na pegada da lingua sobre o territorio en todos os seus espazos e lugares,
a que de novo pretenden borrar e perseguir coa permisividade dos gobernos central e autonómico. É hora dos gobernos asumiren a súa responsabilidade legal e moral co idioma, a comezar pola Xunta de Galiza, e acompañar a sociedade que actúa e se moviliza día a día para termos o galego vivo e a Galiza viva. Grazas. Ben, con este manifesto que acaba de ler María, bueno, o que pretendemos é facer un chamamento a todo o mundo, como facemos todos os anos para o 6 de maio, a mobilizarse, a sair á rúa e a que se vexa nas ruas de Santiago, neste caso, o día 6 de maio, que o galego precisamente está vivo e que iso é a mellor mostra de que Galiza tamén está viva. Como reivindicación fundamental para este 6 de maio están as accións que se poden tomar para reverter a situación de emerxencia lingüística que podemos observar en prácticamente todos os campos. Pretendemos que se dé a volta a esta regresión partindo do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, porque as receitas inmediatas para reverter esta situación existen, está no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, como comentaba María, naquel momento, hai case 20 anos, que se farán en setembro, foi un plan moi participado por, como se di no manifesto, por máis de 1000 persoas de todos os ámbitos e que a máis conta con 400 medidas concretas para actuar en cada un deses ámbitos. Esta regresión sobre o galego, ademais, está sendo, desde hai moito tempo, denunciada por entidades sociais, mesmo polo Consello de Europa, e ademais, no caso das entidades sociais, con propostas concretas tamén para reverter a situación. Falo da proposta de bases para a normalización da lingua galega no ensino, que é unha proposta que conta co apoio das principais organizacións sindicais, da inmensa maioría da representación sindical do profesorado, de todos os movimentos de renovación pedagóxica, das AMPAs galegas, da propia Mesa para a Normalización Lingüística e dos colectivos de representación do alumnado. O Consello de Europa, no seu caso, falaba concretamente de 3 ámbitos que son fundamentais. Un é o ensino, outro é a xustiza. Temos que ter en conta que as estimacións máis optimistas en relación á xustiza falan de que son 1% das sentenzas se publican en galego. Isto dá mostra, falamos dunha poboación que usa o galego entre un 50 e un 60%, porque na xustiza este uso descende a todo 1%. Ou de ámbitos como a administración, que tamén contemplaba o Consello de Europa. Como exemplos desta regresión sobre o propio plan, pero tamén na propia situación do galego, temos a práctica desaparición do galego na educación infantil, un 8% no conxunto do país de uso do galego na educación infantil, a situación que temos agora mesmo en relación ao propio decreto de plurilingüismo, que di que determinadas materias tamén non só proíbe o galego en algúns ámbitos, senón que establece outras materias que se teñen que partir en galego. Nestas materias é moi difícil a impartición en galego porque Disgal, que é o programa de libro electrónico da Xunta, non fornece materiais didácticos en galego. É dicir, os libros de texto electrónicos non teñen prácticamente oferta en galego. En ámbitos como o audiovisual, ademais da iniciativa Xabarín, e de alguna acción moi lenta que está tomando a TVG, pero moi a modo, e desde logo tamén con regresión a algúns aspectos, hoxe emítese menos dibuixos animados en galego que cando se puxo en marcha, por exemplo, a iniciativa Xabarín. Mas temos outros ámbitos tamén para o público infantil, como Clan Televisión, que contra o que di a legislación, contra o que di a disposición adicional quinta da Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, non ten ningún contido en galego. Esta disposición adicional da Lei Audiovisual di que os contidos para menores de 12 anos da televisión pública estatal, de televisión española, teñen que ser ofertados en todas as linguas cooficiais. Pois en galego hai 0 contidos para menores de 12 anos. Podemos falar da oferta que temos nas webs da administración. Xa hoxe é prácticamente imposible encontrar inmediatamente en calquera buscador o DOGA que saia en galego como primeira opción. En moitas outras páxinas da administración pública hai que volver continuamente a darlle a opción en galego para poderse manter en galego en xestións electrónicas de diferente tipo.
temos cada vez máis servizos, sobre todo aqueles privatizados, que non atenden en galego, nin entenden, nin atenden en galego. Falan servizos privatizados como, por exemplo, os que ofertan os concellos. Temos a nova vaga de deturpación da toponimia, onde o máximo exemplo, por exemplo, é Google Maps. Apple foi ratificando alguna cuestión, pero Google Maps continúa a deturpar topónimos ata extremos descoñecidos ata hoxe. Hai moitos topónimos que non se deturparon nunca e que Google agora comeza a deturpar. Comentei da Xustiza ou accións como a tomada outro día polo Concello de Ferrol, onde o alcalde elaborou, difundiu unha instrucción que é de obrigado cumprimento do funcionariado que di que os contratos do Concello de Ferrol non se poden tramitar en galego. É unha instrucción sobre a que aparentemente rectificou do xoves da semana pasada. Pola mañá emitiu a instrucción, pola tarde anunciou unha rectificación que aínda non se produciu. Desde o xoves da semana pasada, o funcionariado do Concello de Ferrol, na tramitación dos diferentes contratos e expedientes que fai, só pode usar o español. Isto é cargarse pola porta de atrás a ordenanza de normalización da lingua galega, a lei de uso galego como lingua oficial polas entidades locais, a lei da Administración Local de Galiza e mesmo a lei de procedimento de contratos de administración pública. Todo iso faino o alcalde de Ferrol sen ningún tipo de inconveniente. Bueno, temos outra cara, afortunadamente, que é unha sociedade que actúa e que se moviliza a favor da lingua. Falaba agora do caso de Ferrol, se coñecemos e porque o funcionariado do Concello de Ferrol que denunciou, que reaxiu frente a isto. Se o galego non ten ainda unha situación moito peor no ensino é porque hai profesorado que actúa, moitas veces sin medios, como no caso de Disgal, non polos medios que lle dá a Xunta, senón elaborando os seus propios materiais ou a través dos propios recursos, que se preocupa de que o galego estea no ensino. Porque hai persoas consumidoras que reclaman o galego en todos os servizos onde teñen necesariamente que estar. Porque hai traballadores nas empresas e traballadoras nas empresas que reclaman que as empresas empleen o galego precisamente para darem un mellor servizo. Porque hai pais e nais que actúan e se preocupan de poder transmitir o galego aos seus fillos tamén desde AMPAs ou outros colectivos para que isto teña incidencia no propio sistema educativo. Porque hai mocidade tamén que reclama galego, como vimos nestes últimos 2-3 anos con a iniciativa Xamarín. Porque hai colectivos e hai persoas, hai moitas persoas que denuncian as vulneracións en relación á toponimia e mesmo que restitúen letreiros ou aqueles espazos que se deturpa a toponimia, que se preocupan de que regrese ao seu estado original, o que nunca se debe perder usando a toponimia do país. Porque hai funcionariado, como comentaba no caso de Ferrol ou no caso da Axencia Tributaria de Galicia que pretendía que os correos electrónicos das oficinas liquidadoras empregasen topónimos como ginzodelimi@oficinaliquidadora.es ou que fose, non? Porque hai xente que denuncia as situacións e se preocupa de restaurar o galego ali onde pode. O mesmo que vai aos tribunais, como pasou na Axencia Tributaria, para que a Axencia Tributaria garantise os dereitos lingüísticos non só da persoa que ten que se ve obrigada a acudir aos tribunais, senón do conxunto da ciudadanía galega. Por iso nos imos mobilizar o 17 de maio, para que se vexa esa sociedade que é activa e que quere que o galego estea en todo e para todo. Mas tamén o 17 de maio temos que dicir que a sociedade galega non pode estar soa. A sociedade galega non pode estar en solitario, loitando todos os días para que a súa lingua teña espazos de uso. Fai falta tamén compromiso por parte dos poderes públicos. Por iso reclamamos nestes 20 anos do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega que o Goberno galego e todas as forzas políticas se sumen ao cumprimento do plan acordado unanimemente hai 20 anos e que se comprometan definitivamente co galego. Hai uns obxectivos fixados por este plan, hai unha diagnose compartida en teoría polo Parlamento galego unanimemente, hai uns obxectivos fixados por este plan tamén unanimemente e hai unhas accións fixadas tamén unanimemente que poden garantir
os mínimos para o uso do galego, para a exposición do galego en todos os ámbitos e, sobre todo, os dereitos lingüísticos. Se hai algo que se tiene que preocupar as forzas políticas e o goberno galego e a Xunta de Galiza neste momento é que ninguna persoa, ningún galego, ninguna galega pode ser discriminada en ningún ámbito por usar o galego. Os dereitos lingüísticos son parte dos dereitos humanos e a función, entre outras, do goberno galego é garantir que se cumpren os dereitos lingüísticos, por tanto, tamén os dereitos humanos. E, finalmente, o que faremos o 17 de maio será defender que o galego estea vivo, precisamente para unha Galiza viva, como di o lema que escollemos este ano. Porque o galego defínenos colectivamente, identifícanos colectivamente e mostra o galego, calquera lingua de calquera pobo, mas no noso caso o galego, é un sinal moi claro de autoestima colectiva, de orgullo colectivo, de cohesión social fronte a aqueles que buscan continuamente a división e a ruptura na sociedade. A lingua galega é un elemento fundamental de cohesión social entre persoas de diferentes xeracións, de diferentes ámbitos sociais, que non distingue quen é quen. Precisamente, unha das cuestións que a Xunta tiña que estar a traballar neste momento é a lingua como un elemento de cohesión social. Por suposto, de dignidade colectiva, a lingua sitúanos no mundo, indica a nosa vontade colectiva como pobo galego de existir e é, evidentemente, a mellor mostra de que o noso país, de que Galiza está viva. Por tanto, nos animamos a todo o mundo e comezaremos a partir de hoxe unha intensa campaña de difusión. Animamos a todo o mundo a participar este 17 de maio na Rúa de Santiago con este lema Galego Vivo, Galiza Viva. Chamaremos as diferentes institucións a apoiar a manifestación, a todo tipo de colectivos, non só os máis de 600 que compoñen a plataforma Queremos Galego, senón a todos aqueles que se queiran sumar a participar e, por suposto, unha convocatoria aberta que o único requisito que se precisa para participar é estar disposto a defender que o galego estea vivo, que o galego estea en todo e para todo e que con el podamos ter o país vivo que todos os galegos e todas as galegas queremos. Mais nada, a vosa disposición. Antes mencionabas, por exemplo, o caso de que a resistencia cidadá, que mantén moitas veces o galego vivo, utilizan tamén canles para a súa denuncia como a liña do galego, e unha das últimas foi a dunha persoa en Pontevedra que acudiu a unha comisaría a facer un trámite e saiu dali apercibida por querer utilizar o galego. A miña pregunta é se atopades nesas denuncias máis agresividade ou máis resistencia por parte das persoas, das empresas, dos funcionarios que negan esa atención en galego. Poderíamos dicir que hai de todo. Afortunadamente, nos víamos no informe que fixo a Mesa de Organización Lingüística en relación á liña do galego, detectamos que creceu a vontade de atender ese tipo de reclamacións. Por iso, moitas consultas que con anterioridade acababan sendo unha queixa, porque non había atención por parte das empresas ou determinados servizos en relación a isto, hoxe fican aí como consulta, porque no diálogo entre a información que ten o cidadá ou a cidadá e a empresa se acaba solucionando. Por outra parte, en relación ás queixas e ás vulneracións destes dereitos, sempre é desagradable e cando se producen, é difícil valorar se hai máis agresividade por parte, pero, desde logo, hai moita intención detrás de non garantir o mínimo espazo para o galego. O caso da Policía do outro día é algo que se solucionaría moi facilmente se o Ministerio do Interior informase a todos os seus funcionarios e funcionarias de que usar o galego é un dereito de calquera cidadán en Galiza, nin máis nin menos. Informase aos corpos policiais, Policía, Garda Civil, etc., de que calquera é máis debería instar ou animar a cidadanía a usar o galego nestes ámbitos. Non ten sentido que un poida falar galego pola rúa ou na súa familia ou entrar nunha comisaría de policía non o poida facer. É unha agresión e moitas veces é revictimizar, se unha persoa é víctima de calquera tipo de agresión, como é o caso que se denunciou. E na por riba chega a comisaría e o primeiro que lle din é non, mire, vostede hábleme en castellano. Claro, iso, imaginemos cada situación, non? Claro,
A loita cidadá nisto está en que moitas veces é normal, e acontece, é renunciar a usar a lingua que usas habitualmente para adaptarte a unha situación determinada. Onde observamos que hai, se ve no aumento de denuncias e de queixas, é que cada vez hai máis reacción a iso. Non hai, cada vez hai menos xente disposta a renunciar ao seu dereito para, digamos, acomodarse a unha situación determinada. Non? E iso entendemos que é positivo. Hai máis cousas positivas en relación á lingua, por exemplo, os estudos do IGE indican que cada vez son máis as persoas que escriben en galego, non? É dicir, que é un acto plenamente consciente, é dicir, que fan, que redactan os seus escritos na administración, os persoais, correos electrónicos, etc., en galego. Iso quer dicir que hai un aumento da conciencia social. Por iso nos dicimos que o goberno galego ten que acompañar este aumento da conciencia social. E iso sería, desde logo, unha garantía de futuro para o galego e de compromiso do goberno galego coa lingua, non? En todos os ámbitos, desde o ensino, a administración, a que as nenas e nenos poidan ver audiovisual en galego. Que é algo moi básico. Levamos máis de 40 anos da Lei de Normalización Lingüística, 20 anos do Plan Xeral que contemplaba estas cousas, e estamos a frente reivindicando cousas. Hai unha diagnose, hai receitas para abordar a situación do galego. O que temos é un cumprimento sistemático, cando menos, xa se fala da Lei de Normalización Lingüística, desde setembro de 2004, cando se aproba o Plan Xeral. Aí está prácticamente todo. Habrá cuestións que haxe que actualizar, evidentemente, pasaron 20 anos desde iso. Pero no fundamental, aí hai moitas solucións para os problemas que ten o galego hoxe. E parece mentira que teñamos que ser aínda entidades tan diversas como as que estamos aquí, a reivindicar que iso se cumpra. Para que están os acordos parlamentarios, non? Para que están as unanimidades neste país? Pois debería estar como mínimo, aí ninguén vai dicir que é un problema, non? Se está acordado mínimamente, non debería ser ningún obstáculo iso. Bueno, a manifestación sairá ás 12 da mañá da Alameda de Santiago, como ven sendo habitual, e iremos informando. Agora, a partir de hoxe, iránse organizando actos nas diferentes localidades, nas diferentes comarcas, xa este cartaz que temos aquí tan bonito iráse difundindo, haberá moita acción na rúa, nas redes sociais, e esperamos que sexa unha convocatoria masiva, como ven sendo habitual, e neste momento tamén entendemos que é moi importante que todo o mundo que se visibilice ese grande apoio social que ten a lingua, sin ningún tipo de limites na asistencia. É unha convocatoria absolutamente aberta a todo o mundo, incluídos, por certo, aquelas persoas que non hai que esquecerse delas, que apoian o actual goberno, que son do Partido Popular ou de aquel outro partido, evidentemente, que saben que este compromiso por parte das institucións ou por parte do goberno galego é imprescindible porque a sociedade non pode estar en solitario defendendo o seu idioma. Listo, ¿no? Pois, perfecto. Sí, Sí, moitas gracias. No,